O campo de fútbol da Lomba non se renova dende hai máis de 20 anos. Cada tempada, durante a época de choivas, é necesario que os servizos municipais do Concello traballen ao máximo para garantir que Orosa poida disputar os seus partidos con normalidade. Para evitar estes problemas, o Concello pide colaboración á Secretaría Xeral pro Deporte para realizar unha reforma integral. Que a realidade é que ano tras ano pois estamos arrastrando problemas ao longo da tempada co campo da Lomba. E os expertos, xa o dixemos o ano pasado, nos están dicindo pois que a solución pasa por unha reforma integral do campo, é dicir, volver a levantalo, fai 20 anos que non se fai, é un investimento moi importante para o Concello de Vilagarcía. A reforma tería un custo de alrededor de 600.000 euros. Dende o Concello queren que a Secretaría aporte entre o 50 e o 70% do orzamento. Pois porque sabemos que hai fondos europeos, que a Secretaría Xeral para o Deporte e a Xunta de Galicia ten fondos europeos, porque está investindo en outras cidades de Galicia, en outros concellos de Galicia, e porque Vilagarcía é a 8ª cidade de Galicia. Co cual os investimentos en todas as consellerías, en todas as materias, se teñen que corresponder á entidade dunha poboación como Vilagarcía. Non pode ser que se faga investimentos millonarios noutros concellos, en cambio en Vilagarcía de Arousa solamente se vaya a facer o esforzo de aportar 350.000 euros no pabillón de Fontecarmoa dun investimento de 2.100.000 euros. Dende o Arosa agradecen a proposta, xa que durante a época de choivas o equipo moitas veces ten que adestrar noutros campos para garantir que a Lomba estea en perfectas condicións durante a fin de semana. Que cando veñan para o ano as chuvias seguramente vai a ser aínda peor que o ano pasado, do cual o campo requiere pois un arreglo, creo que grande, non para isto. Esperemos que, bueno, desde o Concello, desde a Xunta, pois que poidamos pois arreglalo para que o Arosa pois xogue se pode ser no mellor campo posible, non? Nestes momentos, o terreo de xogo da Lomba loce un gran aspecto. O campo está en perfectas condicións para o importante partido que ten o Arosa esta fin de semana, co liderado en xogo.